Cando a finais dos anos 70 nace o grupo Castrofloxo, os seus integrantes buscaron o consello de quen probablemente sexa a persoa que máis coñecemento acumulou da tradición popular ourensá, o etnógrafo Xaquín Lorenzo Xocas. Aquel grupo de mozas e mozos convertírono no seu mestre e guía. Il foi guiando e dicindo os pasos a seguir para recuperar material etnográfico para poñer despois nos escenarios, nas actuacións do grupo. No ano 80-81, máis ou menos, foi cando o grupo foi a zona de Avión, a Concello de Avión en Liñares, e ali descubriron as pandeiradas que todavía estaban vivas, as mulleres que cantaban, os homes bailaban, e así organizaban todas as festas. Ese material durante moitos anos fomos recollendo, despois fomos a outras zonas de Ourense, a Limia Baixa, a zona da Budiña, o Macizo Central, etc. E con ese repertorio que vamos montando, houve un momento en que editamos un par de cancioneiros. Un deses cancioneiros está dedicado á zona de Avión e Beariz, o outro a Limia. Despois chegaría a reedición do cancioneiro da Limia Baixa do propio Xaquín Lorenzo, que estaba esgotado. Castrofloxo emprendeu un camiño que tiña un obxectivo: recuperar, manter e transmitir toda esa sabedoría popular a que a Real Academia decidiu adicar as letras galegas en 2025, personificado en Adolfina e Rosa Casas Rama de Cerceda, Eva Castiñeira Santos de Muxía, Manuela Lema, Teresa García Prieto e Prudencia e Asunción Garrido Ameixenda, integrantes das pandereteiras de Mens en Malpica. Ademais de para se divertiren e pasalo ben e disfrutar, todas estas cancións son cancións, literatura popular, poesía popular, que se centra sobre todo na vida cotidiá. Narraban o acontecer de todos os días, o traballo, os amores, as disputas, as burlas, sátiras, falaban do que vivían cada día. E era unha forma de ir transmitindo de xeración en xeración, igual que intentamos facernos agora aquí, cos rapaces que están bailando e aprendendo toda esta tradición, de transmitir o coñecemento, a sabedoría que tiñan, e ao mesmo tempo de manter vivo a nosa lingua e manter vivo a nosa razón de ser, a nosa cultura. Pensai que nos anos 60 toda a emigración que houve tanto na zona de Avión, de Beariz, que foi para México, como en toda a provincia, que foron despois para Europa, moitísima xente marchou. Todas estas cousas foronse perdendo porque non había poboación para realizalo. Que nos achegase, foron aparecendo outras formas de divertimento e de transmitir cousas, a música, a cultura, o radiocasés, a radio, os guateques, etc. Bueno, pois todas estas cousas foron facendo que fosen perdendo valor estas cantareiras, estas pandereteiras. Para nós sí era unha satisfacción encontrar todo este material, un descubrimento moitas veces, e para eles, pois, creo que tamén lles gustou saber que nós os considerábamos e que eles eran parte da nosa cultura moi importante.
A Escola Provincial de Gaitas conta cun arquivo histórico audiovisual único, un lugar onde se conserva o patrimonio oral tradicional das vellas cantareiras desde o ano 1962. A cantareira galega xa aparece referenciada no século XVI como compositora e creadora das coplas. Entón, digamos que a partir do século XIV os troveiros medievais anduveron por toda a península levando aquelas cantigas. E esas cantigas son os romances que aínda se conservan hoxe. Especialmente, hai que dicir que a provincia de Ourense é a máis rica de Galicia na tradición lírica. Aquí servidor ten feito cancioneiros das terras do Riós, das terras das Freiras da Codiña, dos cantares da Seitura de Manzaneda. Agora mesmo imos presentar o cancioneiro sociolingüístico do Bolo, de tal maneira que encontrase unha riqueza incomparable. Por eso, este arquivo onde estamos agora, digamos, ten un valor extraordinario cara á memoria histórica. Por eso hai que poñer en valor, é moi acertado, que este ano 2025 a Real Academia da Lingua lle dedicara, digamos, estas letras galegas este ano as nosas cantareiras. Para Foxo, dignificar as cantareiras é unha bella teima. Conseguín facerlle unha estatua a Pilar Cierro en Flor de Rei, en Riós. Entonces, unha cantareira fantástica que se antiguaba antes de empezar a cantar, porque creía no oficio. Fixémoslle tamén unha estatua a Ludovina Pérez Ricoi, de Manzaneda, porque, digamos, foi a cantareira máis sublime que eu coñezo da xeitura. Sabemos que a xeitura é un xénero dentro da tradición oral único, porque é un cantar difícil de cantar, melismático, incluso os sons non pertencen á escala actual da música temperada. Por iso que salvar do esquecemento estas cantigas é moi importante hoxe, sobre todo cando o mundo rural desaparece, que case non tes, vas polos pueblos e non tes a quen preguntarlle. Por iso que é importantísimo salvar do esquecemento, e é unha das miñas teimas pois editar cancioneiros, guardar discos externos ou como mellor podamos esa memoria que temos gravada. E como che comentaba, desde a grabación máis bella que temos é de 1962, cando apenas había luz eléctrica nos pueblos, pero algún emigrante igual traía un magnetófono deses de cinta aberta, e temos testimonios preciosos. Con guantes na mão, camisa planchada e de topo e sombreiro, larán, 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 lalala. Onte a noite viña, noite cedo, alumiando viña co candil, como cheiraba cebola rostrida, viña de topos e mar de mandil, viña de topos e mar de mandil. Ca desaparición do mundo rural desapareceron as cantareiras, xa apenas. Ainda conservamos na zona de Tribes unhas cantareiras, xente de 90 anos que ainda me transmitiu eses cantares. Este lugar é xa case un templo no que se venera as deusas dos aturuxos e as pandeiretas, as dos nomes coñecidos e as anónimas. Todas elas foron as principais transmisoras da lírica popular. As cantigas da Seitura, que é o máis clásico, digamos, son totalmente distintas das cantigas das cantareiras. Digamos, a cantiga da Seitura é unha cantiga moi complexa, que leva moita ornamentación, non admite, en principio, pandeireta, porque non é rítmica, é algo expresivo. Entonces, esa é a característica do romanceiro medieval, que non apenas utilizaba percusión. A música das cantareiras é un pouco, casi podemos decir, máis alegre, para facer a foliada moderna, pero a verdadeira historia e o pozo histórico da tradición musical oral de Galicia reside precisamente nos romances, que foron a inspiración destes cantares das pandeireteiras.
Durante séculos a nosa literatura quedou reducida á oralidade. Estas mulleres foron quen de conservala. Hoxe as súas cantigas seguen vivas.